datas especiais e libros tamén especiais. E ademais nestas datas todos recibimos ou regalamos libros, pero os nenos igual máis, non? Home, sí, sempre levan un pouco máis. Un pouco máis, non? Bueno, pois, imos de viaxe. Oh, que interesante. O mellor dito, van ir eles de viaxe. O libro titulase De viaxe polo mundo, contos e curiosidades. E está moi ben, porque é para que os nenos vayan situándose un pouco no mapa mundi, claro, no mapa mundi. Pois mira, tanto Europa, trae España, Francia, Grecia, Italia, Reino Unido, Rusia, en África, Egipto, Etiopía, Marrocos, América, Asia, Oceanía, e o que fai é, collemos un país, Italia, por exemplo, pois nos conta a historia de Rómulo e Remo, e a continuación, xa ves, son historias cortiñas, dos fundadores de Roma, e a continuación, pois nos fala de curiosidades. Italia é o país con máis monumentos do mundo, o prato máis famoso de Italia é a pizza, son, non sei como dicilo, características, curiosidades, monumentos, de todo un pouco, non? Para que voe un pouco a imaginación, para que eles pensen como é o país e vayan coñecendo. E eu creo que iso, efectivamente, que relacionan un pouco cada sitio, cada país con algo, non? As súas características, tanto en comida, como de forma de... Sabes, mira... Vivir, de vestir... Xusto vou sacar, mira, Exipto. Home, hoxe estamos moi globalizados, pero aínda así temos moitas diferencias, e sobre todo, que no, como as pirámides de Exipto, evidentemente, están en Exipto. Bueno, no, hai pirámides pues, en outras partes claro, do mundo, fala pero da, como por exemplo, no, en concreto de Exipto, fala da lenda de Ra, que era o deus dos deuses. Efectivamente. E despois, todo o que podemos atopar. A escritura xeroglífica, as pirámides, que xa é máis representativo. O río Nilo. O río Nilo. O gatos, que eran moi sagrados. A primeira cunca de café, de onde saliu. E tamén as distintas razas. Distintos continentes, distintos países. Esqueceuse me dicir que se te fixas aquí, trae nomes, por exemplo, Marrocos. Cal é a capital, cal é a moeda, o idioma mayoritario, o número de habitantes e a superficie. Ah, pois é moi interesante. Creo que é un xeito de que se sitúen un pouco no mundo e relacionen, pois, ao mellor cada historia con un país. Bueno, isto é para que viaxen os nenos, pero... Para que viaxen sin moverse. Sin moverse de casa. Eso tamén está moi ben, porque dasde un pouquinho a imaginación e podes recorrer o mundo hasta ir á luna. Pero, vamos, que pasen nestes días de frío, que estamos moito máis na casa, pois mira, unha forma de sair do noso entorno, pero lendo un bon libro. Pois De viaxe polo mundo, de Editorial Serae, vamos a decir que de Pablo Aranda, con ilustracións de Ximena Maier, e contos e curiosidades.